Fernando, como sempre, primeiro de nada, unha valoración do que che pareceu o encontro nesta nova vitoria da Unión Deportiva Ourense. Bueno, pues a ver, o partido estaba cargado de dificultad, aparte da que propón o rival, sempre hipermotivado e con ganas de facer un bo partido contra nós. Había que sumarlle un pouco a carga que levábamos destas últimas semanas, onde non conseguimos os resultados que esperamos, e iso pois é unha carga extra que era difícil de levar, pero creo que o equipo desde o primer minuto foi reconocible, que non é fácil, con carencias, que sigue habendo, por suposto, pero dominamos o partido, o xogo, controlámoslo en todo momento. O que pasa que, costanos un mundo abrir ese marcador, meter ese gol, xa non só que a nós nos dé confianza, senón que tamén o rival o debilite un pouco nas súas tarefas, as súas misións que veñen, sobre todo aquí na casa. Entonces, eles cada vez se fan máis fortes.